Moi ben, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo o segundo día das xornadas de patrimonio do Monte da Estrela. Hoxe imos ocupar o que sería o patrimonio arqueolóxico. Contando un primeiro convidado excepcional que calquera escolla que se fixera do seu currículo pois sería injusto dado o extenso e importante do mesmo. Non? Para comezar direi que, antes de máis nada o nome, Filipe Arias Vilas, que poderíamos definir como arqueólogo, historiador e escritor. Licenciouse en Filosofía e Letras, se fixou Xeografía e Historia, Historia en 1971, obtendo o Premio Extraordinario de Licenciatura con a tese sobre a muralla romana de Lugo, que sería publicada en 1972. É funcionario do Corpo Facultativo de Conservadores de Museos desde 1974, Desde 1983 é director do Museo do Castro de Viladonga, en Castro de Rei, dirixindo desde 1982 os traballos arqueolóxicos de excavación e consolidación deste depósito castrexo e galaico-romano. Tamén é membro fundador do Museo do Pobo Galego, promotor do Consello Galego de Museos, e fai parte de outras moitas entidades de carácter académico, científico e cultural. Por súa vez, tamén é autor de máis de 160 publicacións e colaboracións en forma de libros, artigos e traballos varios, en especial sobre temas de arqueoloxía galega e luguesa, destacando os estudos sobre as murallas, termas, inscricións e outros aspectos do Lugo romano. É tamén autor de diversos proxectos relacionados con o patrimonio cultural e, igualmente, participou en máis de 30 campañas de excavación e prospección arqueolóxica en distintos depósitos galegos. Podería continuar así toda a tarde, mas considero que o máis proceder a palabra pois é o noso convidado. Pues, moitas gracias, boa tarde a todos. Todo isto que acaban de decir é simplemente porque os anos pasan, non vai facer tu cosa só longo de moitos anos. Entón, cantos máis anos tes, pois máis cousas faz, non? Pero non é tarde. Moitas gracias por estar aí nun sábado pola tarde, a hora da sexta. Ten moito mérito, por serlo. Sobre todo para escoitarme a min. Sobre todo porque eu non sei até que punto o que eu podo decir non lle van decir despois na conferencia que veña despois, explico. Intentarei non só aparme con Álvaro Rodríguez de Resino, que falará despois, despois que faleu, porque o tema, e non hai máis que mirar os títulos, pode parecer, ou é, prácticamente o mesmo, é dicir, a transición entre o mundo romano, o mundo galaico-romano, e o mundo xermánico, o mundo medieval. Non? O que pasa é que eu, ao falar con representantes da Asociación Monte da Estrela, expliquei que eu podería falar máis desde o punto de vista do mundo galaico-romano, ao fin e ao cabo, un lado traballando no mundo castrexo e galaico-romano desde hai moitos anos, e efectivamente fixen traballos de arqueoloxía, de historia, escribín cousas, pero realmente do que vivo é de ser museólogo. Non se dixo, a veces non se di, pero iso é realmente do que vivo, de ser museólogo nun museo castrexo galaico-romano. Entón, tratarei, como digo, de non solapar, que non repitamos os dous charlistas hoxe pola tarde, o mismo rollo, o mismo tema, porque sería inaguantable para vostedes. O título entón que escollimos é, como ven aí, do galaico-romano, o xogo galaico, unha reflexión arqueolóxico-histórica. Como verán, insisto no de galaico-romano e insisto no de suevo-galaico. Porque se dixéramos do romano ao suevo, podíamos ter unha concepción demasiado abstracta ou demasiado xeral, demasiado globalizante do que pasou aquí na Galicia, do que pasou no noroeste da Península Ibérica. O termo galaico-romano é moito máis propio que o termo romano, porque realmente a romanización supuxo unha asimilación, unha aculturación entre o que ven, o que trae o Imperio Romano e o sustrato castrexo, que ten a súa vez un sustrato castrexo moi fondo, moi forte, e o que dá lugar é unha etapa de aproximadamente 500 anos, 5 séculos ou algo máis, que a veces se di os romanos, decimos coloquialmente, non, aquí estiveron os romanos, o xacemento romano, cando falamos de Lugo nos imaginamos a todos os lucenses da época vestidos con toga ou con traxe militar e lexionario, evidentemente así vestirían uns cantos, pero non todos, ni moito menos,
Porque o factor galaico, o factor de tradición castrexa, de tradición galaica do noroeste, é moi forte. Non? E o mismo, digo, o mismo poderíamos decir, se falamos do mundo suevo, en canto que a invasión sueva, o aporte suevo, xermánico, como se falará, falarei eu, falará Rodríguez de Sino, dentro do punto de vista numérico non é máis importante que a poboación que hai aquí que, a que recibe os xermanos, a que recibe os suevos, e o que se produce, o que se acaba producindo, podía ser un dos corolarios finais, unha das conclusións, é outra asimilación, outra culturación entre o sustrato galaico romano e a aportación xermánica. Ao fin e ao cabo, a historia de Galicia, moi a grosso modo, con todos os matices ou con moitos matices que se poderían poñer, é unha suma da culturación e asimilación, se ten atribuído isto o carácter de fisterra que ten o noroeste, que ten Galicia. Non? Que entón, todo o que chega, se queda, non? Ou salta ao Atlántico ou se queda. En fondo de saco, que durante séculos foi recibindo influencia. Non? O mundo romano, o mundo xermánico, despois a colonización monástica, o Camiño de Santiago, é unha especie de fondo de saco onde chega todo e todo acaba quedándose. Non? Vai moi poucas cousas que rebotan. Unha das poucas cousas que rebotan é o mundo musulmán, o mundo árabe, as poucas cousas que rebotan. O resto se queda, entra e se queda, se asimila o anterior. E unha das características do que Alonso del Real, o catedrático de Santiago, xa falecido de moitos anos, chamaba a etnia galaica, etnia hoxe é unha palabra en desuso, pero que a cultura e a historia de Galicia, unha das súas riquezas e das súas características é precisamente ese saber asimilar todo o que ven de fora, facelo propio e facelo ademais original e facelo identitario, non? E todos os exemplos que se pon cando se fala desto é, por exemplo, a pataca ou o miño viñeron de América, pero alguén discute que haxe algo máis galego que o caldo que ten patacas? Non, sin embargo, a pataca ten só 500 anos, non ten 2000. Cando procuramos facer queimadas que lle chamamos celta, que sabemos que os celtas non tiñan queimada porque non tiñan alambique, que é unha cosa que precisamente traemos os árboles, non? Pero, bueno, de todas formas, temos que seguir facendo queimadas que están bien. Ben, entón, a xeito de introducción, insistir no que estamos dicindo, o castrexo galaico é romano, o galaico romano é suevo. A primeira, ou as dúas grandes preguntas, é se cando chegan os suevos, e cando chegan as invasións xermánicas, ou que de pequeno nos decían que eran as invasións dos bárbaros, non hai que meterlo moi entre aspas, a invasión de bárbaros, porque o de bárbaros é un termo, como todos saben, que utilizaban os gregos para denominar os estranxeiros, simplemente os estranxeiros. Non? Entón, as chamadas invasións bárbaras, cando chegan a moitos sitios, pero cando chegan a Galicia, a Galicia chega fundamentalmente os suevos, chega o povo suévico, desde a zona do centro de Europa, moitos outros de varias regións de centro Europa, que se produce aquí? Unha reacción ou unha fusión? E acabo, é a mesma pregunta que nos facíamos ou nos facemos cando miramos para cando chega o Imperio Romano, que se produce unha reacción ou unha fusión. As solucións son varias. En algún sitio se produce reacción e incluso violenta, no caso de cando chega o Imperio Romano, sabémoslo, e ao mesmo tempo sabemos que hai unha fusión, que hai unha culturación, unha, digamos, unha asimilación entre o que hai aquí e o que ven de fora. Neste caso, o que hai aquí é o galaico romano e o que ven de fora é o mundo xermánico, o mundo bárbaro, os suevos. Era a mesma pregunta de imposición ou aculturación, é o mismo que estamos dicindo. Sempre se di, sobre todo na bibliografía máis tradicional, depois ao final comentaremos algo, que, como digo, o número de suevos, hai que indique 30.000, como comprenderán, non hai nin datos arqueolóxicos, nin datos históricos para supoñer que se os suevos eran 30.000, eran 15.000 ou 23.500. Realmente non se sabe. En todo caso, si eran menos que a poboación que tiña en aquel momento todo o noroeste peninsular onde se vai implantar o reino suevo. Hai varios, dos procesos que poño aí os procesos case paralelos. O de case é que, ainda que estante paréntese, hai que telo moi en conta. A romanización, o proceso de romanización, a entrada da Galicia, do noroeste, no Imperio Romano, baixo a férula do Imperio Romano,
ese proceso que chamamos romanización. A romanización, ao final, acaba produciendo tamén a latinización. E ao mesmo tempo, hai quen di, ou se pode encontrar escrito en varios sitios, que realmente a latinización e a romanización completa non se dá ata a cristianización. É dicir, cando o cristianismo e o imperio pasan a ser casi a mesma cousa. Estamos falando xa dos tempos de Constantino e dos tempos de Teodosio. É dicir, dos tempos en que o imperio romano se asimila ás autoridades eclesiásticas. E viceversa, as autoridades eclesiásticas herdan o poder que tiñan os emperadores romanos. Isto sucede, xa digo, nese período amplo, e despois, pero sobre todo nese período amplo que vai de Constantino, que deixa de perseguir, recoñece a religión cristiá, e Teodosio que fai a religión cristiá oficial do imperio. Ese proceso, vamos chamar por convencionalismo, cristianización, é realmente cando calla o que entendemos tamén por romanización e por latinización. Outro elemento é a xermanización. Non é casual que apareza aquí cristianización ligada a xermanización. Porque, non sei o que dirá Álvaro despois, pero na historia do Reino Suevo e nos moitos avatares, non falarei do Reino Suevo, se digo, intentarei falar sobre todo do mundo que recibe os suevos. Pero nesta introducción si me interesa resaltar que nos avatares do Reino Suevo, no devir da historia do Reino Suevo, o factor religioso ten a súa importancia. Os suevos son arianos, o arianismo, saben que é unha considerada heresía entón no primeiro cristianismo que se asocia ao mundo xermánico, como se asociará tamén aos visigodos, aos ostrogodos, outros. Este xolo, arianismo, cristianismo, que é a religión nese momento xa oficial, ten moito factor político, ten moita incidencia política. Entón, o xolo de alianzas suevos e visigodos, por exemplo, depende moitas veces de se os suevos son arianos ou están convertidos ao cristianismo. O papel de San Martiño de Dumbio nestas historias ten bastante que ver. Por eso, esa asociación ou esa relación entre cristianización e xermanismo. Bueno, direis que o propio termo de xermanismo e xermanización é discutido, non? Porque introduce un factor étnico como si a poboación galaico-romana se xermanizara do punto de vista físico e social, non? Habría moito que discutir, porque todo o que levamos dito ata agora, non? Hai, en todo caso, como decíamos ao principio, unha diversidade de respostas á chegada dos suevos, é dicir, os galaicos romanos que viven no resto da Península Ibérica, reciben a estes invasores, vamos chamarlle así, porque son invasores realmente, de moi diversa maneira. Porque non é o mismo o que sucede na zona, por exemplo, do norte de Portugal, que o que sucede no norte da Galicia, na Mariña Lucense ou na Mariña Coruñesa. Non é o mismo o que sucede cos aristócratas ou cos grandes as clases poderosas do mundo do Imperio Romano xa en clara fase de declive que o que sucede coa xente que seguía vivindo no campo en moitos casos con pautas que poderíamos entender casi como de tradición castrexa. Pois veremos algúns exemplos de xacementos onde isto queda ben exemplificado. Non é o mismo o que sucede na primeira mitad do século V, que é cando se implanta o Reino Suevo na Galicia, que o que sucede na segunda mitad do século VI, que é cando acaba o Reino Suevo. O factor tempos, o factor lugar, o factor clase social, incide moito nesa reacción ás invasións suevas, non? E aos novos xefes, aos novos poderosos, aos novos mandatarios do país, por decirlo de alguma maneira. En todo caso, sí parece, creo que sí parece comprobarse, que sigue existindo unha diversificación de asentamentos nesta época de transición. O que, como todos saberán, o que produce a conquista do Imperio Romano na Galicia é que a xente que antes exclusivamente vivía en castros, o único lugar de habitación eran os castros, o poboado fortificado, estiveran na costa, fose Baroña, fose Viladonga, fose Elviña, e cando chega o Imperio Romano, ainda que hai xente que sigue vivindo en castros, sobre todo nos castros máis grandes
que absorben parte da poboación de castriños máis pequenos da contorna, aparecen moitos outros tipos de asentamentos. Aparecen as cidades, aparecen os campamentos militares con toda a xente que iba ao lado dos campamentos militares. Isto pasa como cos cuarteles. Ao lado dos cuarteles aparecen os bares.